Cando tan só quedaban 500 toneladas de cota de xurelo por consumir, a Cerga ven de recibir unha alegría en forma de cota adicional que lles permitirá prolongar a pesqueiría ata fin de ano. O xurel estábamos a terminar, polo menos a nosa asociación, quedábamos 500 toneladas, pero agora como a partir do 1 de outubro, pois hai o reboxe que pasa na orden, que hai que traspasar para os barcos que temos consumido máis dun 50%, entón mandaron este día, onte, chegou-nos 1.200.000 toneladas que nos dá a vida, porque estábamos a punto de terminalo, pois polo menos a ver se somos capaces de con este 1.200.000 toneladas chegar a fin de ano. Nas últimas semanas o xurelo converteuse na principal especie do cerco galego, posto que aínda que está aberto o bocarte, polo momento pequeno e non acada valor comercial. O bocareo é moi pequeno, entón, claro, se fora €1, €1 e pico, pero a 0,50 que está aínda a 0,40 non vamos, porque temos pouca cota, temos esa cota aquí na novena que se a gastamos baratamente, pois despois non temos cando vala, porque este bocareo para o mes de febreiro penso que vai ser bocareo para vender. Entón a flota tamén está consensiada que non pode traer bocareo tirado, porque non temos cota. Entón, pois, están os bocareos por aí, e cando dean a medida, pois, virán para terra. A sardiña, pola contra, leva semanas pechada. Dende a Cerga son partidarios dun plan que permita a recuperación da especie progresivamente, pero opóñense ao peche total da pesqueiría, tal e como aconsellan algúns informes científicos. De levarse a cabo, a flota non podería sobrevivir, posto que a sardiña supón a metade dos ingresos do cerco galego. Porque o que non podemos asumir é un paro total, iso non pode asumir a flota. Porque a sardiña a nós debesenos en ingresos pois entre un 40 e un 50%. Entón estamos falando, está a Bruselas disposto a subvencionar os barcos cun 50% que factura cada ano. Porque non é solamente dicir, non, damos este cupo e a regla, non, un barco, unha empresa ten que facturar aqueles cartos para pagar gasoil, seguridade social, e os traballadores teñen que levar para comer, que non van a andar a roubar. Bueno, pois, nós, os ingresos da sardiña, xa dixo un 50% aproximadamente. Entón, antes de falar dun paro, de cerrar unha pesquería, e dixo, como se vai solucionar este problema? Porque estamos falando que solamente Galicia somos 157 barcos. Propoñen retrasar a apertura un mes co fin de que se poida pescar en outubro e novembro, época de maior demanda nas conserveiras.